Ya estamos de vuelta otra vez, seguimos analizando la actualidad. Bueno, Arturo, mañana ya es el día después. ¿Qué va a pasar mañana después de la huelga? Bueno, mañana después de la huelga volveremos todos al trabajo. Yo creo que y empezarán los análisis y todo este tipo de planteamientos de ver. Yo creo que antes lo dejaba entrever. Yo lo que entiendo es que este planteamiento de huelga lo que tiene es un deseo de enfrentarse al poder político y decir: ustedes tienen que negociar con nosotros cualquier decisión que quieran tomar. Y yo, aunque sea un pouco provocativo, digo, esto es una coacción, es decir, los únicos que en este país tienen derecho a tomar decisiones son aquellos que son elegidos democráticamente por el pueblo y que tienen una representatividad y que están en el órgano legislativo. Y todos aquellos elementos que quieren interferir son planteamientos coactivos o son lobbies o son algún tipo de organizaciones que dicen: yo no soy elegido por el pueblo, pero tengo capacidad suficiente para obligarte a ti a que me oigas. Estoy hablando en estos temas no hay libertad en estos planteamientos, no hay libertad, y yo creo que es muy necesario que en el ámbito sindical exista la libertad, y no hay libertad cuando se plantea una huelga con piquetes, y digo lo mismo, yo creo que los sindicatos debían demostrar su fuerza y la fuerza de sus argumentos convocando una huelga general sin piquetes, sin neumáticos ardiendo en las carreteras, sin coacción a los autobuses. Bueno, pues usted demuestre de esa forma que es una voluntad del cabreo social que quiere estar teniendo la mayor oportunidad posible para poder manifestarse en una huelga cerrando y no yendo a trabajar. Cuando hay lo otro, pues yo pongo en duda que eso sea una decisión libre de los trabajadores. ¿Tú dudas entonces de la legitimidad de los sindicatos después de esta huelga? Quiero decir, del resultado, ¿no? Es decir, que ahí haya trabajadores que yo dudo no antes en la huelga y después, porque para mí, la legitimidad la tienen aquellas entidades que son elegidas por el pueblo. Bueno, María. Totalmente de acuerdo, quiero decir que esto es, en teoría es una huelga que se hace contra una medida económica, que es la reforma laboral, evidentemente que es una ley aprobada, un proyecto de ley aprobado, 197 diputados, por una enorme mayoría del Congreso, que a la postre es la mayor representación de los ciudadanos. Por tanto, hasta ahí es innegable que no existe discusión ninguna ni debate. Cierto es que, sin embargo, yo creo que el día después, y yo entiendo que por el talante del presidente del Gobierno sí lo aplicará, va a ser una posición más de diálogo y más de aproximación, digamos, un poco a tener en cuenta exactamente Rodríguez Miranda, no se puede gobernar de espaldas a la ciudadanía. Y ser ajeno, quiero decir que en la medida de lo posible se adoptará medida. Lo María, que sí es cierto si es que eso es así, hágase antes de la huelga. Pero yo no entiendo que eso se haga después de la huelga. Quiero decir, no creo que el gobierno de pronto tome una posición absolutamente, o sea, de decir no vamos para nada mantener el diálogo, sobre todo teniendo en cuenta que está en proceso en estos momentos de desarrollo, o sea, la ley no está aprobada aún definitivamente. Es de esperar que también los sindicatos, por su parte, tomen esa postura que les ha faltado hasta ahora, en vez de acudir rápidamente a la última medida, que es a la convocatoria de una huelga general, porque es una movilización muy seria para un país. Evidentemente lo que sí tenían que haber era sentado y dialogar y proponer medidas que hasta ahora, por lo de ahora, no se ha celebrado esas reuniones, digamos, a varias bandas para decir esta es nuestra propuesta y vamos a avanzar en este aspecto. No. Creo que la huelga tiene que servir para eso, simplemente para retomar el diálogo, aunque evidentemente yo estoy totalmente en contra, María, ¿no? En contra totalmente. Aunque, bueno, yo creo si que quieres retomar el diálogo, hazlo. Claro, pero no provoques un conflicto, creas a la gente en la calle, enfrentes a los ciudadanos y luego tomes la decisión que tenías que tomar antes. Ya. Yo entiendo que si no tomas la decisión es porque crees que tienes tampoco razón. Puede suponer el mecanismo último para que el gobierno diga ahora nos negamos a dialogar. No, yo creo que va a ser, digamos, va a ser un punto y aparte, pero evidentemente se va a mantener el diálogo. Yo creo que el diálogo, perdón, es que el diálogo se tiene que celebrar en el Parlamento, entre los partidos políticos que conforman el arco parlamentario. Son los que están legitimados para discutir, hacer, modificar. No, nadie Entonces, lo discute, todo lo que entre ahí de fuera, que está presionando, está de una forma ilegítima desde mi punto de vista. Caetano. Sí, que me permitan primeiro, con todo afecto, María e o amigo Arturo, que marque distancias respecto á valoración do papel dos sindicatos. Para min, os sindicatos son institucións e elementos imprescindibles, non só necesarios, imprescindibles para a boa saúde dunha sociedade. Esa é a miña postura sobre os sindicatos. E sobre a folga, eu creo que o día despois, é dicir, mañá, cando nos ergamos todos, non vai pasar nada ou case nada, non? Se a directora me permite facer algo de propaganda, meter unha cuña, o editorial que vai sacar mañá el Correo Gallego, titúlase, traducido, titúlase Espertamos e o dinosauro seguía alí. Está claro. Titular? O titular de portada aínda non o temos perfilado, pero a historia é que imos espertar todos, e a crise vainos seguir mirando aí aos ollos, cun país que está, como di o propio goberno, en situación límite, cun país, como acaba de dicir Lemón nun editorial tamén, que é o motivo máximo de preocupación en Europa, cun país no que os sindicatos están encantados do seu éxito, cun país no que o goberno está encantado da xornada de normalidade que se viviu hoxe, cun país con máis de 5 millóns de parados, cunha cidadanía absolutamente perplexa e absolutamente asfixiada por unha crise da que ninguén vimos aínda ningunha saída non? Ese é o grave problema. Por onde imos a ir? É dicir, mañán vamos a levantarnos todos con un país moito máis pobre, porque onte hoxe, perdemos miles de horas de traballo e miles de millóns de euros nun país que realmente está pasando unha etapa francamente mala desde o punto de vista económico e que, como ben acabas de decir, de acordo co titular de Le Monde, que decía exactamente huelga, recesión, déficit, España se convierte na gran preocupación de Europa. Sí. Non? Este é a clave, non? Por eso eu penso que a folga de hoxe foi perfectamente inútil. Unha folga, o éxito dunha folga non se mide pola cantidad de xente que, Sobre o que decía Durán y Lleida hoy, que non? Efectivamente, é unha medida, unha das medidas, non? O éxito dunha folga, desde o punto de vista sindical, debe medirse a capacidade que teña de modificar aquelo polo que se convoca. E a reforma laboral, o goberno non a vai a cambiar. Primeiro, o señor Rajoy e o seu goberno, que non teñen aínda 100 días, non pode modificar esta reforma porque perdería credibilidade interna e, sobre todo, perdería credibilidade en Europa e nos mercados, que realmente no club no que nós estamos, no club europeo, é de onde veñen as directrices e as normas. Entón, neste sentido, creo que foi unha folga perfectamente inútil que nos deixa a todos máis empobrecidos do que estábamos. Yo espero que no, ¿eh? Espero que no. Pero bueno, ha habido más cosas, a pesar de que parece que no, parece que solo ha habido una huelga, pero la actualidad sigue y hay más acontecimientos en España. Y bueno, me gustaría una breve valoración por vuestra parte del vuelco que ha habido en Asturias, ¿no? ¿Me El otro día permites decir algo de lo anterior? Solo Sí, por porque me supuesto. gustaría preguntar si después de esto, con los planteamientos de los sindicatos, tienen la solución para que existan más puestos de trabajo, para que exista mayor poder adquisitivo o para que exista una mejor financiación de los servicios públicos. Si es que los sindicatos son capaces de plantear algún tipo de solución que lleve a esto. Esa é unha misión do Esa é unha misión fundamentalmente dun goberno, Arturo. Os sindicatos teñen outras misións e, dende logo, se lles negamos aos sindicatos como representantes dos traballadores e, na súa base, aos traballadores, dito así, Perdona, en bruto, no, o dereito ao é que patalón, vamos a o poder sair á rúa e dicir, Caetano, yo creo que mire no es una vostede, cuestión de isto negar, non es una nos cuestión de gusta, revisar, es necesario non nos revisar, gusta, eh? Estamos Es muy falando- necesario revisar. Polo menos que che quede iso, Muy isto non me gusta. Estamos falando de dúas cousas moi distintas e de dous conceptos distintos. Ti falas dos traballadores, estou de acordo coa representación dos traballadores e sigo insistindo, os sindicatos non son representantes dos traballadores, No, no. senón das súas Iso é moi arriscado, organizacións Arturo. sindicais. Esto, Moi no, arriscado eu, que acabas de dicir. perdona, é unha cousa é realidade. Esto ten especificado calquera Hai Digo, centos de miles de españois saíron hoxe ás rúas de toda España sen piquetes, por certo, e convocados polos sindicatos. E iso témolo que ter en conta. Os piquetes Por moito que o señor Durán y Lleida Caetano, pense que iso non quere dicir os nada. piquetes son Quere para dicir algo. folga, non son para convocar manifestación, son pa pechar. Empresas para pechar comercio. Pepe, brevemente, porque me vais a permitir, por favor, cambiar de tercio. De razón, non? As medidas que se impoña a directora. As medidas e as directrices e os proxectos ten que tomalos o goberno. Pero por que protestas cando o goberno as pon? O sea, o goberno as ten que poñer, pero se as pon, protestas. O que chama a atención, ten que poñer o que eu quero poñer pois ti que máis chama a atención da actitude sindical é que estén pedindo agora negociar cando levan 3 ou 4 anos negociando sin chegar absolutamente a ningún acordo. Eu o que penso é que despois desta crisis e despois desta situación económica que estamos vivindo, nada vai a ser igual. E patronal, sindicatos e traballadores, temos que acostumbrarnos a outra cultura laboral e económica completamente efectivamente, porque é unha crisis sistémica, efectivamente. Veremos, totalmente de acordo, chegamos ao mismo. Veremos que pasa. Me permitís entonces que cambie rápidamente de tercio para pediros una valoración sobre el vuelco que ha habido en Asturias. Es la lucha o la batalla por un escaño, el escaño que le ha dado el voto inmigrante al Partido Socialista y que cambia ahora el panorama. Como todos ustedes ya deben saber, es el partido de Rosa Díez, UPyD, quien tiene la clave de la gobernabilidad en Asturias, saber a quién le va a dar por ese fin escaño. Rosa Díez inflúe en algo en España, sí, señor. Caetano, bueno. Que diga Caetano. No, eu estou encantado. Quero dicir, ¿tú qué crees? Si os asturianos esperaban que destas eleccións saíse estabilidade, está claro que se confundiron. Se esperaban que saíse movida, cachondeo e alegría, teñen un escenario perfecto. No, los asturianos no hay que confundir muchas veces también solamente un partido político que le interesaba, ¿no?, puntualmente bueno, convocar elecciones porque era incapaz, no tenía una situación de gobernabilidad al conjunto de la ciudadanía. Creo que el conjunto de la ciudadanía debe estar bastante sí, María, por otro pero lado, Ciudadán fastidiado, ¿no? ten unha ferramenta importantísima que usa moi pouco, que usa cando está estipulado, sí, que é a do voto. Os cidadáns asturianos, creo que xa faláramos nun recente debate aquí nesta mesma casa, moitos deles xa dixeron que lle parecían estas eleccións coa abstención. Hai que facer tamén lecturas da abstención. Está claro, está claro. Pero quero decir que en cualquier caso los ciudadanos tampoco están un pouco subrogados a una ley electoral que existe y que provoca este tipo de situaciones, ¿no? Que haya un partido simplemente con un representante que sea el que decide. En calquera caso, y además, Asturias vai ter unha legislatura moi complicada. Exactamente. Y además un partido que no tiene una derivación política ideológica muy determinada, que va a jugar según, de acuerdo a las conveniencias. Creo que de hecho ya anunciaron que evidentemente sí pueden apoyar al candidato a gobernar, pero que no van a formar parte del gobierno. En este caso lo que van a hacer son tratados puntuales, que es lo que se ha venido haciendo a lo largo de toda la geografía nacional, por outra parte. Eu coñezo un caso moi parecido que se dou en Galicia, nun concello de Galicia, nunha das primeiras eleccións democráticas. Había tres candidaturas, AP, que aínda existía AP daquela, Partido Socialista e UCD. O concello tiña 11 concellais. E saliron 5 de AP, 5 de UCD e un do Partido Socialista. Entón, intentaron facer pactos, non? Gobernou o do PSOE, claro. O candidato do PSOE dixo, non, eu vótome a min mismo, ustedes fagan o que queiran. Como por razón de edad iba a salir alcalde en esa tesitura o concellal de AP, os de UCD decidiron apoiar ao Partido Socialista e saeu candidato, saeu alcalde, sí, claro, con un solo voto. Bueno, anécdotas aparte. Non sei o que vai a pasar en Asturias. O que sí é certo é que UPyD ten que pronunciarse, ten que definirse, e bueno, eu creo que tamén vai sendo hora xa de que se por defina fin, verdad? A ver si Pepe, por fin. apoia a esquerda ou apoia a dereita ou a quen apoia, non? Que se definan e que busquen un goberno estable para que era entrañable comunidade. Cascos ya ha advertido de que va a recurrir el voto sí. inmigrante. Claro, sí, bueno, sí, bueno, normal. claro, normal, porque estánse non ten movendo recorrido. En que se está movendo? 200 votos? 35. 35 votos. 35 votos, claro. Sí, pero non ten recorrido. Vanos mirar con lupa. No, pero vamos a ver, aquí tivemos un caso en Santiago, quero dicir que houbo recurso hasta a última instancia, hasta que se sí. demostrou que un voto era dun lado ou de outro. Eu entendo que en Asturias faga eso. O que sí entendo tamén é que creo que foi unha lección que necesitaba Cascos. Desgraciadamente se xoga con moitos elementos, pero está claro que aquí houbo unha persoa que en lugar de pactar e de poder facer un goberno estable, preferiu ir ás eleccións e bueno, se levou un batacazo como se levou, porque está claro que o que perdeu foi Cascos. Outra cousa é que logo pois despois quéixanse de que a xente está farta e os políticos sexan un dos problemas máis importantes que ten este país. Sí, pero tamén é certo que a Cascos o elixiron os asturianos. Bueno, é que aquí está xogando sempre con que o pobo é soberano. E pode elixir a Cascos ou pode elixir a calquer outro. Levantou da nada unha estructura partidaria que se sigue mantendo como primeira do centro dereita. Está claro. Por lo tanto, quero dicir que aí hai un problema efectivamente de estructura, non sei se de eleccións ou de como hai que facer de lei electoral, a lei electoral ou non, pero o que está claro é que ao mellor, bueno, pois eu sempre fun partidario de que sempre gobernase por principio a lista máis votada. Evidentemente, pero eso tiene que quedar establecido, pero tiene que quedar establecido. Pero claro, como este principio só lo defendo eu, en ningún ámbito me sentín apoio, pois bueno. No, eu ata podería defender ahora sí, pero podería defender iso, Arturo, pero tamén che digo como che digo iso, dígoche unha cousa máis, no, unha cousa máis que é que goberna a lista máis votada. Neste caso podes gobernar ti. Pero si nos unimos, Pepe a máis eu, vamos che facer a legislatura absolutamente ingobernable, porque en realidad teño máis votos que ti. Claro, claro. Claro, e iso como solventamos? O que decían a lei electoral hai que enfiala eu entendo eso, con moita prudencia. Por eso con moito sentido, hai que entendelo eso. Eu entendo que, por exemplo, o caso asturiano é un caso moi peculiar porque temos dous partidos políticos que son da mesma ideoloxía, son que é un que está artificialmente separado, pero é moi distinto cando os que se unen son dous que son moi opostos. Entón aí sí que está xogando xa con elementos. Que es el caso de Andalucía. Claro. Bueno, é o caso que se veu en Extremadura, tan opostos que preferiron votar a outro, é dicir, o caso que se pode ver en calquer outro lado, no bloque en Galicia e algún concello que tamén prefería. Temos bastantes exemplos de concellos en Galicia no que bloque vota PP, PP vota bloque, PSOE menos vota dos que PP. debería. Posiblemente, menos claro, dos que claro, debería. porque eso é son casos extraordinarios. Iso é un sinal de moi boa saúde democrática. Claro, quero dicir que a saúde democrática no, era que eso es unha señal de tráfico de, claro, hombre, por favor, de político, a lo mejor, ¿no? Por favor, no, pero, claro, sin duda. Pero vamos, no creo que el señor que el militante del bloque, el militante del PSOE le importe mucho poco que haya ese tipo de para nada. Yo creo que hay una ley electoral que favorece esa aparición de pequeños o de situaciones que haya partidos bisagras o situaciones de generar maiorías absolutamente contra natura, porque son maiorías contra María, natura. Non a favorece tanto, de feito, a nosa lei electoral penaliza aos pequenos partidos. Sí, claro. Porque está pensada para bipartitos Claro. a nosa lei electoral. Está claro. Ahora non o quero dicir, pero PSOE e os gobernos que empezaron con esta lei electoral, que era UCD, PSOE, o que querían Por eso era no quieren reformar, pero por eso no se quiere reformar la ley pero electoral, que pasa es intocable, que es otro tabú como los sindicatos, pero se es una cosa así. Que en España, igual que en Galicia, tal, que fose bipartitos. Eu recordo nas miñas épocas daquela transición donde a manifestación explícita era que debían ser bipartitos. É que estamos falando de leis electorais, de constitucións, e eses son xarróns chinos que hai que tratar con moito cuidado. Eso de, ala, imos a abrir a lei electoral a ver que sai. Ou temos un consenso social, partidario e institucional moi importante, ou mellor deixala como está. Bueno, último tema que me queda en el tintero y que a lo mejor ha sido un poquito eclipsado por la jornada de huelga. Sabéis que la ex ministra Elena Salgado ha sido llamada a declarar el próximo 19 de abril por el Tribunal Supremo para dar explicaciones acerca de unos créditos que le concedió el Ministerio a Dorribo. Bueno, una pata más del tenebroso caso Campión. María. Só falta Urdangarín. Está llamada a declarar como testigo, insisto. Está llamada a declarar como testigo y evidentemente siempre hemos dicho y lo hemos debatido 20 veces que el caso Campeón, en fin, traería mucha cola y daría mucho que hablar durante, vamos, bastantes meses. Evidentemente, en este caso es una representación muy importante de un gobierno como para verse implicado en este tipo de asuntos que, bueno, yo no voy a calificar porque evidentemente son parte de un sumario judicial, pero evidentemente, en fin, creo que era necesario de nuevo el establecimiento de una ley de transparencia y que sigue siendo necesario que haya una mayor pulcritud en la actuación política. Sí. Arturo. Yo entiendo que el hecho que vaya a declarar una exministra, pues debía ser normal cuando el juez quiere tener aclaración sobre algún aspecto. Yo creo que no debe ser ningún planteamiento negativo para la ministra, ni los medios de comunicación debían tener un planteamiento de, diríamos, de estigmatizar, de oye, hay un proceso, hay un conflicto. No, si a mí... Cuando hay un sumario abierto, sí, pero sí. No vas a declarar para justificar una acción de gobierno. Sí. Pero vas a declarar porque en un podio abierto va a decirte, oiga, usted que sabe de este tema y de esta ayuda, porque usted era la responsable máxima. Ir allí a aclarar, no, yo... Porque ya se presupone que esa ayuda no está dada en condiciones... Pero yo entiendo que eso no implica en absoluto que la juez suponga que es que la ministra tiene algo que ver con el tema. É que a ministra vai como testemuña. Claro, va a explicar un Vamos a ver, a min o que me parece é que o caso Campeón, o caso Gürtel, o caso Eres de Andalucía, o Carioca, o caso Malaya, Carioca e todo, bueno, a corrupción dá a impresión de que está instalada en todos os aledaños da política, incluso na propia sociedade, porque a mesma sociedade non castiga os políticos presuntamente implicados en casos de corrupción. Acabámoslo de ver en Andalucía, non? Entonces, eu creo que por ben da democracia, pola calidad da democracia, que dunha vez por todas erradiquen todo tipo de comportamentos corruptos dos aledaños da situación política, non? Porque senón, vamos, corremos o risco de que este país se convirta nun país sudamericano destos donde a corrupción, as mordidas e todo eso campea e figura en todos os comportamentos da vida pública. Entonces, que a señora ministra, chamada como testigo, como testemuña, que aclare si ten algo que ver con eso ou que aclare a situación. Eu non ten nada que ver. Claro. No, pero no exime su responsabilidad, ¿eh? Quiero decir, el que tú no tengas nada que ver, no estás exento de responsabilidad de que tu departamento, tu ministerio haya realizado. No, si eu non digo que teña responsabilidad. Eu non digo que teña responsabilidad, digo que el aporte todos os datos para erradicar comportamentos indecentes da vida pública que tanto preocupan aos ciudadanos. Pero é que un país como o noso, Pepe, que levamos xa un percorrido democrático, bueno, bastante sí, importante. Bastante importante, sí. Que non teña, e que non vai a ter aínda, porque acábase de dar o primeiro paso, pero tardaremos un ano en implementar todo iso, que eu non sei moi ben por que este tipo de cousas, por que a Constitución se pode cambiar en 15 días, e a lei de transparencia famosa é tan necesaria, precisa un ano para implementala, nunca entenderei iso, pero bueno, que un país como o noso tardase o que tardou e o que está tardando en ter unha lei de transparencia, e que ninguén a botásemos en falta, por certo, porque empezamos. Bueno, sí, indícanos que algo yo creo algo que falla. Sí, yo creo que sí, se echaba en falta porque hay una desafección importante en la ciudadanía con respecto a la clase política, evidentemente, María, que sí se echaba en falta. Otra cosa es que hubiera voluntad política o resistencia institucional para establecer ese tipo de Temos un problema social grande que se dá e se ponse, por exemplo, da informática. Por cada 5 persoas que están intentando implementar medidas de seguridade nos sistemas, hai 500 que están buscando a forma de cargarse. En España creo que temos esa costumbre. Tan pronto sale a lei de transparencia, verá 500 que estarán buscando a forma de ver como salvamos a lei de transparencia. O levamos na sangre, me dá O que ten que haber é vontade por parte dos partidos políticos maioritarios de erradicar estos comportamentos. O outro día, a semana pasada, nun periódico de tirada nacional había 8 páxinas dedicadas a casos de corrupción. Bueno, pois aquela misma tarde, a estrella era o caso Matas, por certo. Aquela misma tarde, nunha emisora de radio había unha tertulia con políticos do PP e do PSOE, estaban debatindo si eran máis graves os casos do caso Gürtel ou os casos dos casos ERE. Vaya redundancia, entón. Isto non pode ser. O que teñen é que poñerse de acordo e erradicar estos comportamentos. Facemos a política de e ti máis. E ti máis. Está, Es triste, ¿no?, tener que llegar a los premios de la corrupción, ¿no? Sí. Sería triste, ¿no? Bueno, lo dejamos aquí, señores, no tenemos ya más tiempo. Caetano, muchas gracias. Pepe, gracias Nada, por venir. Arturo, lo mismo. Bienvenido otra vez, porque hacía tiempo que no estabas con nosotros. No me dejabais venir. Eso no es verdad, ¿eh? Eso no es verdad. María, gracias como siempre. Gracias y a todos vosotros. ustedes, muchísimas gracias por la atención. Yo les espero el próximo martes. Aquí estaremos en esta mesa debatiendo los siguientes temas o los mismos temas que la actualidad nos ponga por delante. Hasta entonces, pasen una feliz noche.